O tempo non dá polo de agora unha tregua, sendo numerosos os incidentes que se rexistraron, a maioría deles a primeiras horas da mañá. Un dos máis importantes producíase en Rianxo, cun novo desbordamento do río Té, en varios tramos, o que obrigou o Concello a ter que pechar o tráfico os accesos de Alaxe, O Batán e Foxacos. As choivas están motivando pois que os ríos e os regatos veñan con moita forza e arrastran moito material, enseguida se tupen cunetas ou desagües que non dan para máis e que temos que ir desatascar e acaba pois creando bolsas de auga en moitas pistas. Tamén polo crecida do río, pois en determinados puntos, fundamentalmente na zona da Laxe, pero tamén no Batán e en algún outro, pois houve que pechar temporalmente o tránsito, porque a auga iba por riba da ponte. Esta mesma mañá pasou isto na ponte da Laxe. Neste municipio o temporal tamén causou importantes danos na rede de alumeado público. Fortes tormentas que estamos tendo están nos causando tamén importantes daños no alumeado público, nas luminarias. Xa fai un par de meses que tuvemos tamén por unha forte tronada unhas averías importantes, que alrededor de 300 luminarias queimadas. Claro, isto supón a nosa dificultad para repoñelas, porque en stock pois, temos unhas poucas para atender emerxencias, pero non 300, non? En Ribeira, os bombeiros tamén tiveron que intervir para a retirada dunhas chapas metálicas na rúa Cubeliños, a carón da Gardería Municipal, que saíron voando a causa do forte vento e acabaron batendo contra varios vehículos que estaban estacionados na rúa. Por fortuna, en ningún dos incidentes houbo que salientar danos persoais.